objetivo. Temos que, desde a Unión Musical de Valladares, agradecer, en primeiro lugar, a toda a comunidade que formades parte da Escola de Música de Valladares, pais, familias, nenos e nenas que durante o curso están aquí, todo o elenco de profesorado que temos, o Centro Cultural que sempre está aí presente para todo o que faga falta, con certos límites cando lle falamos de cartos ao problema de tal. Pero, bueno, señora presidenta, bueno, Andrés está aí xa polo que cobra. Andrés, moitas gracias, que está aquí un home sempre disposto para todo. Non cobra, non cobra. Un último detalle, Grecia, é entendible de que Alberto non entenda, non lle gusta que digamos a banda infantil. El non entende de que eu ou a Rafa, por exemplo, que está aí, cando nos metemos aí no medio, somos infantiles tamén.